Benvidas á Península do Morrazo. Hoxe estamos no concello de Moaña. Concretamente na ruta dos Muíños da Fraga. Unha visita obrigada se queren coñecer un dos lugares máis destacados deste contorno. Esta maravillosa ruta discorre ao longo do río da Fraga, tamén chamado Río dos Ladróns. Un río que atravesa Moaña de norte a sur. Se vin dispoñemos, o lugar máis axeitado é comenzar a ruta na praia da Xunqueira. É un sendeiro moi recomendable para facer en familia. Dispón de dous percorridos, o pequeno que é de 4 km e o grande que é de 9 km. Na subida poderemos encontrar case 30 muiños, unha parte moi importante do noso patrimonio. Deles, a gran maioría está reconstruído, e algún ainda se utiliza para moar o medio. Tamén disfrutaremos da natureza autóctona, con árbores como os carballos, os ameneiros, os salgueiros, as castañeiras e os loureiros. Para realizar este sendeiro hai que ter serias precaucións, xa que é un lugar húmido, pode ser algo esvaradizo. E además este roteiro é máxico. E ten moitas lendas de druidas e mouras. Esta ruta é maravillosa. Non esqueça xa de visitar a Fraga. ¡Viva la Fraga!